Boas, amigas e amigos! Que ganas tiña de saudarvos! Hoxe veño acompañada das bibliotecarias, Alicia e Ana da Biblioteca do Castrillón, Bego e Marta do Fórum Metropolitano e María, Merce e Emma da Sagrada Familia. E traémosvos unha gran sorpresa para festexar a sesión final de Canto Conto. Hoxe contarános un contiño, Bea, de Migallas Teatro. Pero antes de dar paso a Bea, temos que cantar a canción de Pablo Díaz. Imos a contar un conto que aparece no disco Tic Tac, editado por Calandraca. Xa sabedes que o podedes levar en préstamo nas nosas bibliotecas ou mercalo na vosa librería de barrio. E se queredes gozar doutras cancións do autor, podedes atopalas en Galicia Lé. Esperamos que disfrutedes moitísimo da sesión. Lembrade, ler moito durante o verán. Vémonos! ¡Mua! ¡Mua! Pois imos contar un conto moi especial. Non sabemos de que trata, mais pronto se saberá. Pois imos contar un conto moi especial. Non sabemos de que trata, mais pronto se saberá. O mellor é de lobos, ou tamén doutro animal. Pode ser de sereas ou tamén dun paspallar. Pois imos contar un conto moi especial. Non sabemos de que trata, mais pronto se saberá. Pois imos contar un conto moi especial. Non sabemos de que trata, mais pronto se saberá.